A presidenta da Deputación deu a coñecer esta mañá os datos de turismo que nos deixou a Ponte da Constitución nas Rías Baixas. A provincia de Pontevedra contou cunha ocupación media do 50%, un resultado inferior ao agardado. A cicloxénese Ana tivo algo que ver nestes datos. Por debaixo do que se estimaba, fundamentalmente, isto aconteceu derivado da cicloxénese explosiva Ana, pois que fixo que moita xente pois non que tiña previsto chegar ou que tiña incluso reservados ocupación na provincia, pois rexeitar a vir, non? En todo caso, e pese ao temporal, esta ponte seguimos a ter datos moi superiores aos do 2016, cando a ocupación hoteleira fora do 40%. Pese a isto, na Ponte da Constitución, Pontevedra contou con 10 puntos máis de ocupación en relación ao pasado ano. Por comarcas, o Salnés contou cunha ocupación media do 71,64%, Pontevedra do 61% e Caldas tamén do 61%. O turismo rural deixou datos positivos para a provincia, cunha media de ocupación do 35,14%. En canto ao turismo rural, se superaron neste caso as estimacións, xa que agardábamos unha ocupación media nestes establecementos superior ao 32% e obtivemos un 35,14%. Respecto a Ponte do 16, son 25 puntos máis que no ano 2016. Por lo tanto, seguimos con datos positivos en torno ao turismo. Con estes resultados, a presidenta lembrou que Pontevedra viviu neste 2017 os mellores datos turísticos da última década. Carmela Silva tamén anunciou, en relación a este sector tan importante para a provincia, que o 19 deste mes de decembro se presentará o Plan Estratéxico de Turismo.